Escena 9. A noite dos segredos. É martes pola noite e imos visitar dúas casas. Na casa de Salva, ele e Aixa están falando por Skype. Na casa de Anxo, este está intentando escribir un novo texto cando interrompe súa irmá Laura. As dúas situacións suceden á vez. Viche a foto? Ti tamén. Colgarona dende o teu cole. Sabes que paso desas cousas? Acaba de chegar os 10.000 gústame. Tes idea de quen pode ser? Non, e tampouco quero saber. Por que estás tan borde? Non estou borde. Claro que sí. Aínda que non o sepas, ti non estás só. Rápido. O libro este. Que facías? Aquí lendo. Co libro do revés? Era un experimento. Claro. Sabes o da foto? Que foto? Deberías contarlo. Se son as túas amigas... E se non o son, coñecinos este curso. Un curso é moito máis tempo do que parece. Xa cho contei a ti. Sí, pero estamos lonxe e viríache ben falar con máis xente. Non quero ser o triste do cole. Non vas selo. Se son as túas amigas, apoiarante. E se non o fan, Pois nada, buscas outras. Todo o mundo pensa que é alguén do Xerardo Diego. Iso é unha bobada. Podería estar en calquera parte. E entón, por que colgou de o noso colexio? Ao mellor fixo por accidente. Pero que dis? Non hai ninguén tan torpe como para colgar algo así por accidente. Non ten por que ser torpe. Quizás se puxo nervioso. Iso é unha idiotez. Quen se vai poñer nervioso por unha simple foto? Pois moita xente. mañá meu pai vaise a un hotel, ata que atope algo E como levas? raro. Cando viva na súa casa nova, poderás ir velo e pasar tempo cos dous, igual que a min. É diferente. Ai, sí? E por qué? Os teus non se divorciaron pola túa culpa. Liche o poema do Transparent Boy ese, ou non? Un pouco. Como que un pouco? Se son 4 liñas, irmanciño, ou liche ou non o liche. Por enriba. E gustouche? Por que non o contas? Estás convencido de algo que non é verdade. E ti como o sabes? Está ben escrito, é iso. Pero é moi cursi. Como que cursi? Non é nada cursi. Vaya que non, o que pasa é que a xente molanlle os misterios, por iso ten tantos gústame. Por iso e porque é bo. Pero ti non o leras por enriba. Pois por iso mesmo, se lendo por enriba xa me pareceu bo, imagínate se o tivera lindo por debaixo. Pero que estás dicindo? Con atención, quería dicir con atención. Ti non tes deberes para mañá ou algo? Estás te poñendo nervioso? Divórcianse porque xa non están ben xuntos. É así de sinxelo. Xa, pero no meu caso é diferente. Vale, pois contame por qué. Porque te coñezo, estás te ponendo nervioso. Eu, para nada. Ai. Porque eu repetinlle 1000 veces a meu pai que me parecía xeñal o seu proxecto da libraría, que era moi boa idea cambiar de traballo, ata mudarnos de cidade, e que por fin fixese o que sempre soñara. A libraría non vai ben. Dende que viñemos para aquí, todo foi mal. Eu pensaba que se facía en realidade o seu soño. Discutirían menos. Que a miña nai volvería do laboratorio e meu pai da libraría. Eu do colexio e os tres teríamos cousas que contarnos. Pero aquí foi aínda peor. Porque na empresa nova pídenlle a miña nai que pase aínda máis horas. E meu pai está cada día máis angustiado. Así que falan, sí, pero solo de diñeiro. Nesta casa falase de diñeiro a todas horas. De que non chegamos, de que non vai ben, de que estábamos mellor antes, aínda que antes ninguén falara con ninguén.
Iso non é culpa túa, Salva. E perseguir os soños tampouco creo que sexa nada malo. Ás veces san, ás veces non. Pois é un asco, sabes? Porque cando pelexas por algo deberías sair ben. Estás moi raro. Anda, déxame solo, por favor. Como ti queiras, irmanciño. Así, perfecto. A ver, listo, publicar. Non quero que me fagan elexir. Gústame estar cos dous. Pois dillo, ás veces, aínda que pareza mentira, os paisatos saben escoitar. Estás segura? Pero só ás veces, tampouco nos pasemos. Pero que? Non é posible. Pasa algo, Salva? Que son eu. Como que es ti? Que queres dicir con isto? Pois exactamente iso. Que son eu. Ti. Ás veces non atopamos as palabras. E ás veces as palabras atópanos a nós. Entón, todo parece máis sinxelo. Porque hai palabras e podes coller aire. Sí, colles moito aire. E berras? Non importa quen te olla. Berra! As fantasmas teñen medo das palabras. Fanse pequeniñas. Porque cando as palabras te atopan, deixas de estar só. E ti non o estás. Aínda que non o sepas. Ti non estás só. Salva.